O torneo estruturarase en 3 competicións, a de promoción para categorías ata 14 anos enmarcada no circuito galego, outra para afeccionados non federados e a absoluta. Esta última modalidade reunirá a 5 grandes mestres internacionais. Disputarase baixo a modalidade de 8 rondas que empezarán a partir das 11 da mañá, ás 10:30 a presentación, e así sucesivamente hasta as 7 da tarde que disputarán a última ronda. 8 rondas para o torneo de aficionados e promoción e 9 rondas que temos previsto para o torneo de absoluto. Queremos agradecer, por un lado, a colaboración de Conservas Cortizo, de Congalsa, de Construcciones J. Rey e do Hotel Escala, que participan e nos axudan a que este torneo sexa posible, e, por suposto, o patrocinio do Concello de Rianxo, que é o que fai que poidamos, distribuir en torno a un pouquiño máis de 2.000 euros en premios dentro do torneo absoluto e, a súa vez, tamén, pois facer un importante sorteo de agasallos para o torneo de promoción unha vez feita a entrega de premios. O alcalde de Rianxo quixo agradecer o esforzo do club local na organización dun evento destas características que xa se consolidou como unha cita de referencia no mundo do xadrez. O torneo de xadrez que progresivamente foi consolidándose dentro do que é o calendario da competición deportiva do xadrez no noso concello. Un torneo que progresivamente foi adquirindo ademais maior participación tanto de persoas como de expertos e mestres que tamén ás veces nos acompañaron no desenvolvemento deste torneo. Unha cita, polo tanto, importante na nosa comarca alrededor do xadrez. Este torneo é tan só unha mostra máis da boa saúde da que goza a Escola de Xadrez Rianxeira, cun equipo competindo na división de honra. Destacar tamén o mérito deportivo que está tendo o seu equipo. Está sendo, nestes momentos, competindo na división de honra. Un orgullo para toda a cidadanía de Rianxo. En canto ao torneo, destacar a capacidade organizativa que ten o club. Ano a ano está promovendo este torneo, conseguindo que pouco a pouco se vayan metendo entre os calendarios das grandes citas deportivas do xadrez en Galicia e en Salón de España,